Azucena Mora. Grazas, Gus. Bueno, primeiro vou facer caso, voume poñer no punto, unha perna detrás, outra diante. Boas tardes a todos, boas noites. Grazas por estar aquí, especialmente a estas horas. E moitas gracias, Susto, e todo o equipo polo esforzo engadido que supuso Divulgaterra este ano. Bueno, xa me presentaron, sou Azucena Mora, sou profesora da Facultade de Veterinaria do Departamento de Microbioloxía. Din que sou microbióloga. E cando dixen si a Divulgaterra 2020, pensei moitas cousas que quería contarvos, pero claro, son 10 minutiños e non dan para moito. Entón, bueno, finalmente quedeime con 3 palabras: muller, ciencia e, como non, a COVID. E arranquei na etapa da penicilina, no descubrimento da penicilina, que, como xa moi ben relatou Isidro, foi, digamos que, un dos máis importantes descubrimentos para a loita frente ás enfermidades infecciosas. Ademais, arranquei aquí porque parecíame que era unha historia, se indagades un pouco nesas películas, que era unha historia precisamente digna dun filme, na que había, tiñamos unha guerra, tiñamos héroes, tiñamos viláns, pero por omisión faltábame algo nesta película. Sabedes o que? Efectivamente, iso é, non había rastro delas como protagonistas, ou aparentemente non había. Leín e investiguei. Efectivamente, non foi até o século XX que as mulleres comenzaron a cobrar ou visualizarse na ciencia. Tamén o motivo era porque non foi até o século XX cando lles empezaron a deixar moverse polas universidades. Pois, sin embargo, sí que houbo mulleres que contribuíron, ademais precisamente nesa época, na época da penicilina. E hoxe quero facerlles un breve, pero non menos importante, unha homenaxe a estas mulleres. Foi, por exemplo, María, a que chamaban a do mofo, a mofosa, quedouse con ese mote a pobre porque traballaba nun laboratorio todo o día identificando mofos. Pois mirade, foi no 1943 cando esta muller foi preto da súa casa a comprar fruta e atopou un melón que tiña un mofo dorado en riba del. E mercouno, e levouno ao laboratorio e descubriu que o que había ali era o penicillium, bueno, deixademe que lea para non decir mal, Chrysogenum, que a diferencia do Penicillium notatum de Fleming, producía 200 veces máis cantidade de penicilina. E ademais foi outra muller, outra americana, Elizabeth McCoy, a que despois de someter a cepa de Mary Hunt a radiacións, conseguiu identificar aquel mutante que producía até 1000 veces máis dosis de penicilina que o Penicillium notatum de Fleming. No século XX, tamén, nos anos 40, houve outro importante, o segundo gran importante descubrimento en relación ao tratamento fronte ás enfermidades infecciosas, que foi a streptomicina. A streptomicina foi a primeira sustancia que permitía loitar e tratar a tuberculose, que era naquela época a causante, digamos que a principal causante das mortes asociadas a enfermidades infecciosas. Pois ben, neste descubrimento había tamén unha muller, unha americana, Elizabeth Valle, xunto con 2 compañeiros. Vale, pois isto o atestigua a publicación no que relatan o seu descubrimento, pero, que curioso, pois ela non aparece na patente desta sustancia. E por qué? Porque os compañeros comentáronlle que como era unha muller, casaría pronto, tería familia, e que non era importante que o seu nome aparecera na patente. Que vos parece? Pois, ademais, houve outras mulleres pioneiras. Por exemplo, Alice Evans, en 1918, esta muller, fixadevos, que
foi capaz de visualizar e comunicou que unha enfermidade humana era provocada polo consumo do leite de vacas enfermas. Isto anos antes de que se descubrira e se dera nombre a bacteria causante que é a brucela. Ademais, bueno, por suposto, ao principio non lle fixeron caso porque era unha muller a que o dicía. Esta muller, además, conseguiu que cambiaran o lei para que fixerase o tratamento de pasteurización ao leite de consumo. Hai que reseñar que esta muller foi a primeira muller presidenta da Sociedade Americana de Bacterioloxía no ano 1928, que, como podedes imaginar, foi todo un gran logro naquela época. Ese mismo mérito, anos máis tarde, o disfrutou Rebecca Lancefield, outra americana a que debemos o esquema de Lancefield, que é moi importante, todavía sigue vixente, que permite a diferenciación, é un esquema que tipifica os estreptococos patóxenos e permite a súa identificación tanto aqueles que están implicados en medicina humana como en veterinaria. máis exemplos. Pois temos outras mulleres pioneiras como a chinesa, espero que non me escoite nadie que sepa chinés, Tu Yuyu, que gañou o Nobel de medicina, xa estou descolocada do punto, volvo a posición, o Nobel de Medicina en 2015. Esta muller descubrira unha sustancia xa nos anos 70, artemisinina, que foi moi importante nos fármacos que logo se empregou en todos os fármacos para o tratamento da malaria, salvando millóns de vidas. Por exemplo, esta muller, esta americana, nacida no ano 62, Bonnie Basler, que foi unha muller pioneira porque se lle ocurriu que interrompindo as sinais de comunicación entre as bacterias poderíase loitar frente ás enfermidades. Esta é unha das ferramentas que estamos no noso grupo a estudiar para a loita frente ás resistencias aos antibióticos. Abigail Salles, os estudios desta muller foron os pioneiros no análisis e na importancia da microbioma, que hoxe sabemos que é tan importante, xogan as comunidades, os ecosistemas microbianos que temos enriba de nós e dentro de nós, sabemos hoxe en día que xogan un papel moi importante na nosa saúde. E así chegamos, por exemplo, a Emmanuelle Champertier, a Jennifer Doudna, ambas dúas galardonadas polo seu traballo conxunto xa no 2015 con Príncipe de Asturias e este ano con Nobel de Química, que foron as que pioneiras no estudio da edición xenómica baseada nas secuencias CRISPR. E por último, sabedes que é un recorrido, é unha homenaxe breve, pero non quero deixar de recordar tamén aquelas mulleres que traballaron e traballan nos descubrimentos e nos avances dos virus. Falamos este ano de moitas veces quen lle contaría a John Almeida que no ano 1964 describiu por primeira vez o coronavirus. Esta muller, esta viróloga, era unha experta nas imaxes de virus e, como digo ben, quen lle contaría que máis de medio século despois estaríamos a falar de ela con este detalle. E, por último, foron tres mulleres, estas tres italianas da foto, que Campobianchi, Colavita e Castiletti, non quero deixar de nomealas, as que illan por primeira vez o famoso protagonista deste ano, o SARS-CoV-2. E se me permitides, rapidamente, chego ao que son os galardóns por excelencia, que son os premios Nobel, porque si estamos a falar que hai moitas mulleres, pero iso como se traduce nos premios Nobel? Pois mirade, máis ou menos, incluindo os galardóns do ano do 2019, foron 866 aproximadamente homes os que recibiron este galardón, mentras fronte
a 53 mulleres e 24 institucións. É chamativo, non? A primeira muller foi Marie Curie, sobre o 1903, e esta muller, ademais, tuvo o mérito de que recibiu un segundo premio Nobel, é a única muller que recibiu 2 premios Nobel, e o segundo no 1919 en solitario. E que pasa en España coa ciencia e a muller? Pois mirade, as cousas melloraron moito nas últimas 3 décadas. De feito, como vedes aquí, o 55% dos títulos universitarios e aproximadamente o 45% dos doctorandos teñen nome femenino. Está ben. Pero fixadevos que nós só constituímos o 39% dos investigadores activos. E se todavía, se subimos na pirámide, os postos de liderado chegan somente ao 20%, os postos de liderado ocupados por mulleres. Bueno, é así. E fago esta reflexión, deixo aquí. Por que hai menos mulleres que homes na ciencia? Pois o mellor é porque faltan referentes. Porque os mozos e as mozas non poden visualizar como normal algo do que non teñen referentes e algo que non é unha situación habitual. Por exemplo, as mozas non van a querer facer unha carreira científica na que non se sienten identificadas. Logo, o que temos que facer é a nosa responsabilidade visualizarnos e facer habitual fotos como estas. Esta é a foto do noso equipo, que como vedes, hai un montón de mulleres, pero tamén temos o noso home, Isidro, por suposto. E nós estamos a desarrollar de forma conxunta e pioneira, porque estamos traballando conxuntamente o Campus Terra co Campus Vida, liderado por 2 mulleres, e, como xa moi brevemente, porque xa comentou Isidro, nós traballamos dende a granxa ata a mesa, buscando solucións frente ás bacterias multiresistentes e na perspectiva dunha soa saúde, vale? Englobando tanto a medicina humana como veterinaria. E temos a sorte de colaborar con institucións prestixiosas tanto do estranxeiro como nacionais, tanto locais como de outras comunidades, e, como os digo, loitando frente ás resistencias. Pero iso xa é historia de outro Divulgaterra. Moitas gracias.